Preocupación no sector mexilloeiro da ría de Muros. A produción sofre unha importante caída tanto en calidade como en rendemento, algo que afecta directamente á actividade nas bateas. O sector do mexillón vive momentos complicados na ría de Muros. O patrón maior recoñece que a situación preocupa aos profesionais do mar que levan tempo observando problemas na evolución do produto. O mexillón pasa o mesmo que todo, as aguas non están nos mellores. Non creo que sea a mellor calidad das aguas, polo que pasa tampouco sabemos, non lle podemos botar a culpa a unha cousa sola, posiblemente ante máis factores. Dende o sector explican que actualmente se están a desenvolver distintos estudos para tratar de coñecer as causas desta problemática, aínda que por agora non hai respostas claras. Estánse facendo estudios, pero bueno, os estudios canto máis se fagan mellor. É verdade que o mexillón tamén non está pasando crítico, o mexillón non colle calidad, non colle peso, non colle vianda. A falta de crecemento e de calidade provoca ademais importantes perdas económicas nas bateas, xa que moito produto despréndese antes de poder ser comercializado. Despois, cando o mexillón non está en boa calidad, despréndese, pérdese moito. A verdade é que se está pasando bastante mal. A situación está a afectar directamente a actividade diaria dos bateeiros. A venda prácticamente está paralizada, aínda que continúan os labores de mantemento imprescindibles nas instalacións. Ahora mesmo está medio parado, por non dicir completamente parado, pero bueno, as bateas, o mexillón antes de vendelo hai que collelo, hai que poñelo, hai que lle dar volta á cría, hai traballos que hai que facer, o mantenimiento das bateas, entón a xente, algunha vai a traballar, outra non tanto, non é época mellor de traballo, pero si hai xente que vai a traballar, eu teño bateas e estou indo a traballar, pero desde logo non a vender mexillón. O sector pide que continúen os estudos para tratar de esclarecer as causas desta crise e buscar solucións que permitan garantir o futuro dunha actividade fundamental para a economía mariñeira da comarca.